A ia dicir que teño unha tela aí no pueblo. Hubo un cambio, non? Sí, agora sí, pero hai que non. É porque Non sei, igual foi porque as mulleres non que teñan libertad ningunha. Porque non tiñan traballo. E non tiñan Sí. traballo. Claro. Esa é verdade. O traballo era que Si tuveran traballo, si tuveramos traballo para sacar os fillos adiante, eso, pois ao mellor moitos non aguantaban, claro. Pero non Poucos aguantou, Cousa que se sí. aguantaron. Pero claro, non había. No ano 76, eu tería 14 anos e salín da escuela, e vou contar algo personal, vai, a ver se eu son capaz de contar. Eu xa marchei limpar, a traballar a un colegio. E detrás quería vir a miña mai porque precisamente os meus pais, nunha palabra, o que se leva moito ahora, violencia de xénero. Iso vino na miña casa. Os meus pais separáronse. A miña mai quixo buscar traballo donde eu estaba e dixéronlle: non a podemos contratar porque está casada. Que pasa? O ano siguiente, pois sí houbo esa salida, colleu a miña mai a maleta e marchou para Bilbao. E desde entonces levo 50 anos de filla de pais separados. E digo eu ahora que fui unha muller valiente. Miras que eu vin, eu con 14 anos, vin que era a primeira muller que se separaba no pueblo. Un pueblo que era grande, había el ayuntamiento, entonces ela agarrou a maleta e marchou. Foi detrás de min. Claro, pero ano anterior había esa opción. A verdad que non sei, a ver, a que se separara, non vin eu que se separaran antes que ela, que se separara outra muller alí no pueblo. É que non estaba permitido divorciarse e separarse, xa sabes. Pero había que aguantar. Antes separábanse do corpo, ademais eles non facían papeles ni facían nada. Separábanse, No, cada un iba para o seu lado naquel e acabou. tempo, no ano 76 ou por ese día, que foi cando morreu Franco. Depois sí estaba permitido divorciarse e separarse. E, si, e de hecho fixeron. E iso pa ela foi unha herida que inda hoxe, mira, vai un ano que falleceu, esa ferida como que lle costou facer ese paso, pero liberouse. Es A que esta es edad depende. difícil. A esta edad A esta edad no. Ya. Porque nos cansamos moi rápido. E nunca hai das dúas partes. En plan, alguén sempre lle gusta máis a outra persona. Es muy difícil Despois encontrar a una persona que sienta lo mismo que sientes tú por Sí. ella. Siempre va a haber alguien que sienta más que la otra. ¿El amor duele? Sí. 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 A ver, yo creo que si es amor de verdad. Yo creo que si es amor Claro, de si es verdad, amor no tiene de que doler. Claro, si es amor, amor, pues no duele. Pero si duele, no es amor. Eso es lo que ¿Qué pensáis los que habéis dicho que sí? Bueno. Duele siempre. A ver, que eso tamén te basas nas experiencias. Si tú tes toda experiencias no que terminaches mal, pois obviamente sí que vas dicir que duele, pero se no, pois non sei. ¿Cómo os tomáis las rupturas de las relaciones? Depende de cómo acabaran. Claro. Puede acabar bien o mal. Claro. Si es ruptura, casi siempre es que ha acabado mal, ¿no? Ya. ¿No? Pero puedes, o sea, puedes acordar dejarlo con una persona y ya está. Pero da igual, no te A ver, vas a olvidar te va de a ella tan doler, fácil. pero Claro. Hai diferentes conexiones entre as personas. Es un pouco idealizar, exagerar, Sí. Que no acaba pasando casi nunca. Es muy difícil que pase ahora mismo, básicamente, eso de que te muestran las películas, de que, no sé, que el amor es perfecto, no te va a hacer ninguna, en plan, no te va a hacer mal, claro, ni nada, y eso es muy difícil que pase porque, no sé, es muy difícil. Y con las películas de ahora lo idealizamos todo de, ay, va a ser súper romántico, súper bonito, y cuando ves cómo es una relación, a lo mejor en realidad que no es como lo viste en la película, te llevas un chasco y dices, esto no es A así. ver, que tampoco tiene que ser, en plan, malo ni peor, pero Claro, o sea, no va a ser así. Claro. Claro, tan romántico no. O sea, está muy idealizado. Igual por culpa de eso la gente se deja más, porque tiende a esperar algo que no va a Que nunca ser. va a llegar. ¿Creéis que a vuestras abuelas les gustaría más vivir ahora que en su época? Yo creo que sí. Yo creo que sí. Sí. Yo creo que sí. Sí. Que en plan es como la libertad que ellas no tuvieron, yo creo. Es que también depende de la abuela, pero Claro. Pero que dice esta? Salir do armario, non sei, 10 anos ou 20 que se empezou a salir do armario. Non salían do armario, pero sabíase que eran o que eran. Había máis homes que mulleres. As mulleres saliron agora. Va, por Dios. No, é verdad. É certo. Eu lesbianas dicir, pois aquela, mira, pero, pero, home, pero do resto sí. Pero mariquita, sí, sí, gays sí. había, pero claro, non tampouco sí, di, ah, que, ai, a quedache. Era xente, sobre todo chicos que se tiñan que casar e ter nenos, inda que ao mellor 5 ou 10 anos despois se separaran e foran gays de toda a vida, pero bueno, eles habían cumplido esa parte da súa familia e eso, pois matar un pouco o expediente, nese caso sí de que 30 ou 40 anos atrás pasaba. Alí nun pueblo ao lado xa había unha muller especial. Unha muller especial. Pero aquela muller pois debía ser lesbiana. No, no. Andaba mitad vestida de home, mitad de muller. Ah, o sea que ahora a lo mejor era trans. Chamábanlle machorra. A señora a Carmola. A Carmola, que aínda temos fotos dela, fumaba. Estaba mal visto fumar. Sí, ese. Estaba mal visto fumar. Ah, mulleres daquela sí. Claro. Pero Sí, non fumaba, o que va. Traía zapatos e cuadra de home e calcetín de home, media de muller e roupa arriba de muller. Pero ela fumaba, traía gorra, e o meu abuelo dixo un día que, claro, andaba máis ben cos homes, non en malas cousas, pero en charlas, en xuntanzas, en eso, pois como que se xuntaba máis. E un día que foron pa lle meter mano, é que menudo susto se levaron. A tipa levaba a pistola metida na media e díxolle pa atrás. Sí, era vestida, andaba vestida. Eu teño fotos dela, un día che daré. Os domingos salía do pueblo dela e viña ao noso, que era onde había os bares, e viña cos homes, estaba nos bares cos homes tomando E alcohol como os homes. Chamábase Carmen e chamábanlle Carmola. A xente critícayo máis porque dice que non o entende, así, por ser un caso máis particular. Sí, é certo que, por exemplo, sí que, o sea, eu sí conozco a alguén de aquí que é transexual, pero claro, eu porque conozco a esa persona, pois, por exemplo, eu sí que cheguei a ver pois, a súa etapa de transición e demais. Nunha vila, ao ser moita menos xente, pois tamén son como casos máis concretos, tamén son sitios pois, nos que en general se suele saber todo. Aquí, por exemplo, a ti conócente desde pequeno. Si unha persona de nós chegara a querer ser trans tal, moita xente o iba a saber porque te conocen de sempre. Nunha ciudad hai como máis, por así dicir, anonimato. Sigue sin estar aínda tan normalizado como a homosexualidade, pero si os tempos siguen así, que sí que se chegará a normalizar tanto como a homosexualidade. Yo también, que vengo de Barcelona, ciudad, sí que he notado mucho el cambio al venir aquí, de que allí está mucho más normalizado en Barcelona. Y sí que hay más diversidad y por mucho que te lo diga la gente, aunque estén en el anonimato, por mucho que te lo diga la gente, no lo ves como algo raro, pero sí que al venir aquí sí que he visto mucha gente que a lo mejor no les trata por sus pronombres o dicen esto es una tía, ¿sabes? Cosas así. Comentarios transfobos. A uno pues lo que le funcione y lo que le guste, pues que sean, sin tener que decir pues esto es así, cada uno lo que le vaya, ¿no? E creedes, bueno, aproveitando tamén un pouco así el tema de tipos de relacións, de sexualidade. Yo no veo normal que alguien tenga un familiar o alguien muy cercano que sea gay y que en plan se lleve genial con él y todo y que lo apoye en plan cuando está con la familia y todo, pero luego por fuera que lo insulte o que diga, no sé, en plan que insulte al colectivo. Sí, al colectivo. En plan, a mí eso no me parece normal. Es que lo hacen por las gracias. En plan, literalmente. Porque por si a lo mejor ahora su amigo se sincera realmente y dice, buah, pues soy gay, pues yo creo que realmente lo van a apoyar porque es su amigo de, por ejemplo, de toda la vida. Pero por las gracias lo hacen. O sea, si estamos solo entre amigos, solo nosotros, cerrado, y estamos de coña. Yo sí que he hecho alguna que otra broma entre amigos, pero no metiéndome con alguien de verdad. Claro. Si no, si es un poco en general, es como el humor negro, O sea, ¿no? Sí, sí es como humor negro. Y no faltas el respeto a nadie. Yo... Es que depende do contexto no que o digas. Porque hai veces que o dicen nun contexto pero van en serio, entonces aí pois sí que tes un problema, sabes? Sí, aparte esos contextos a veces ya se normalizan y eso ya. Sí. O insulta a personas en concreto, en plan, personas. Imagínate, no sé, una persona en concreto, insultan ya con el nombre y todo. O sea, personas que conoces e que despois vas de bueno e cando estás con eles como todo moi ben, pero despois por detrás pois insultas. Entonces, Lo vemos como más normal una relación de lesbianas que de gays. Más normal, ¿por qué? No sé, porque, no sé, yo conozco más casos de lesbianas que de gays. Pero igual hay más, entonces. ¿Creéis que hay más? Pues yo no creo que sea por eso. ¿Por qué crees? Porque yo creo que es porque, imagínate, a un hetero le pone, por decirlo así, más que dos chicas, pues dos chicas estén juntas, pero no que dos chicos estén juntos. Entonces es como les pone, pues ya está bien. En plan, Sí. es como eso. Yo pienso que es por Como eso. una fantasía sexual. Sí, básicamente. Moitas veces abusaban delas. Eso, pero a muller calábase a boca e non decía nada. Abusaban, forzábannos. Sabías ao mellor Por medo. Pasando anos, sí. E no caso de que se soubera, que lle pasaba a esa muller? Sabendo que foi violada. Claro, ya non marcaba xa. Pois máis ben era culpa dela. Sí, máis sí. ben era culpa dela. Sí. Aínda que fora el un salvaje, Eu pois a teño culpa sempre era da muller. Non oías que violaran a nai. Dicía, Non, porque a que a violaron non non dicía, e dicía porque sabía que e ao mellor dicía, pois ela ben quería el. E dice, se algún día algún home ou deso te quere abusar de ti ou eso, dice, dicíame ela sempre, non fagas moita forza. Dice, tú espera a oportunidade, o que tes que facer é darlle unha patada nos huevos e tú largarte. Sempre me dicía. Era moi consello. Cando íbamos car vacas, pois íbamos todas xuntas. Íbamos xuntas, sí. E dicíamos, pa onde vas car vacas? Pois íbamos nós tamén, pa ir xuntas pa así, pois, evitar cousas. Pero eu nunca soupen así de nai. Hombre, eu creo que si que unha rapaciña sola con un home metíase con ela. Sí, claro. Entonces xa procuraban por non ir solas. Sí, que esa era. Home, hasta se estendías as bragas, hasta che marchaban as bragas. Non lle iba a dicir á interesada, pero por fora a xente dicía todo. Bueno, desconfiarían ou como fora, pero así a voces como ahora non. Bueno, sí. Eu creo sí, había que non se falaba. Eu creo que calaban. Sí, o que pasa é que aguantaban todo. Digo que Aguantaban. O que pasa que ahora sábese máis que se sabía antes. Sí, pero eu creo que non Ahora había. A xente sabía ben, a xente do pueblo sabía ben o que pasaba nos sitios dos Ali no noso pueblo, o sea, que nos nunca pueblos, conocíase todo o mundo, xa, bueno, sabían todo. Quérese dicir que no, ali no noso pueblo nunca eu nunca lle sentín a nadie, por mira, este matrimonio anda a pauso, anda ao sitio. Bueno. Porque foron educadas para ser esposa amantísima e perfecta, e entonces todo o que o teu home dixera era o que iba a misa, tú non tiñas voz, ni voto, nin palabra. Entonces, pois, efectivamente, pois, se me deu unha bofetada será que algo fixen ou algo fixen mal ou non me podo queixar, porque claro, teño que ser boa esposa. Entonces, O sea, cuando tú estás saliendo a lo mejor con una persona que, aparte de tóxica, te maltrata tanto psicológicamente como físicamente, ya busca la manera de hacerte sentir mal tanto en persona como en redes sociales o en cualquier O ámbito. delante de tus amigos Sí, para o sus avergonzarte amigos. delante de la gente. En las redes sociales, como nadie sabe quién eres, te da igual Y decir no das la barbaridades. cara, en plan. Sí. Puedes decir lo que sea. Estás detrás de una pantalla, nadie te ve. Básicamente eres un cobarde. Por decirlo así. Tenía yo 11 años y iba a tirar la basura y estaba mi madre mucho detrás mía, porque bueno, yo me adelanté, yo Bueno, voy así, ya la tiro rápido y ya vuelvo a casa rápido. Aunque no estuviera mi madre, estaba más atrás. Y de salir un señor mayor, ponle que de 60 años, de detrás de los contenedores, surrealista, y de decirme, ven a mi casa, cogerme de la mano, ven a mi casa, tengo chuches en mi casa, tengo perritos, no sé qué, y de intentar llevarme a la fuerza, y claro, apareció mi madre y ya le dijo que... Pero es eso, que siempre puede pasar cosas así. Sí, tamén hai casos como máis leves, pero que a ter en conta tamén, tipo, volvendo a casa, pois que ves que hai alguén que casualmente leva detrás túa desde que saliches hasta que chegaches a casa, e cosas así. Sí, o que decía Natalia, o ter unha experiencia, por exemplo, se ten esa experiencia, ao dicirlle ás túas amigas, esas amigas xa poden ter o medo. E xa poden pasar na situación e dices, se me pasa a min tamén, e se non estuvera a miña mai. Claro, eres más consciente de todo esto cuando se pasa con alguien cercano ou mesmo, por exemplo, si ves que pasa aquí en Verín, ou non é o mismo que se escoitas que pasa pois, a uns cuantos quilómetros nunha ciudad, pero cuando se pasa aquí en Verín é como que tú vai máis medio cando pode afectar de ti ou el entorno.